entregar a bandeira o escudo tan importante para a vida de Redondela. Moitas gracias e que teñades unhas boas festas. Bueno, e logo de ter feita esta entrega do noso escudo oficial e da nosa nova bandeira oficial como Concello de Redondela, imos escoitar as palabras do noso alcalde, Javier Vaz Corujeira. Bos días, delegado da Xunta de Galicia en Vigo, don Ignacio López Chaves, directora xeral de Administración Local, doña Marta Fernández Tapias, ex alcalde de Redondela, Amado Ricón, hoxe disculpa tamén a súa ausencia don Xaime Rei, por non atoparse nesta vila, pero quería estar presente no acto, don José Antonio Orge, representante de Xeren, concelleiros, concelleiras, representantes de centros culturais, representantes da Asociación de Veciños e Veciñas, Asociación de Empresarios e Comerciantes, rapaces do Colexio Laredo, Pobo de Redondela, sede benvidos. Hoxe é un día moi importante para a nosa vila. Hoxe culmina un longo proceso para dotar a Redondela dun símbolo representativo da nosa identidade do cal carecíamos. Hoxe a nosa vila conta xa con unha bandeira oficial. Hai uns anos, Redondela conseguiu aprobar o seu escudo oficial, con todos os recoñecementos e requerimentos legais, e hoxe, nun paso máis de compromiso coa creación desta imaxen de concello, que non é tan necesaria, por fin podemos presentar ante toda a ciudadanía a nosa bandeira oficial de Redondela. Neste camiño percorrido, quero agradecer o traballo realizado dende a Xunta de Galicia e polos diferentes concelleiros de cultura que colaboraron de forma determinante para que hoxe poidamos estar a desenvolver este acto. Agradecer, por tanto, a importante participación do vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, que hoxe tamén por motivos da axenda non pode estar con nós, e dos concelleiros Julio Alonso, Xavier Alonso, Teresa París e, por suposto, Alberto Pazos, que o impulsou dende a súa condición de concelleiro do noso concello e, posteriormente, dende o seu posto de Dirección Xeral de Administración Local. E, como non, quero agradecer o traballo riguroso e preciso feito dende o Seminario de Estudo Redondeláns, que sirviu de base para que Redondela poida contar hoxe cun escudo oficial e cunha bandeira oficial. Cando tiven a honra de converterme no voso alcalde, Redondela carecía
dunha bandeira, dun escudo que cumprise coa normativa heráldica. Dende hoxe, estes dous importantes símbolos de identidade estarán sempre presentes no día a día das nosas vidas e, por suposto, nos actos oficiais e de representación. Pero non remata aquí o noso compromiso de dotar a Redondela de símbolos que reflictan os nosos sinais de identidade. Xa estamos a traballar en dotar a Redondela dun himno propio que exprese todas as sensibilidades da nosa vila e das nosas xentes. A nosa vila, as nosas xentes, o noso territorio, ben merecen ser reconhecidos máis aló dos seus límites xeográficos e honrados máis aló dos seus méritos. Este pobo, estas xentes, este territorio son un todo. Unha Redondela que camiña chea de esperanza cara a un futuro mellor, construindo coas mans de toda a vencillanza, co empuxe a forza dun pobo unido e coa enerxía que nos converte nun concello punteiro e con nome propio en diferentes áreas xa en toda Galicia. Portamos con ledicia unha gran calidade humana e unha gran calidade solidaria. Somos un pobo acolledor e referente de terra leda e ilusionada, de mentes creadoras e mans minuciosas que lle dan forma dende un paso doble de fama internacional ate un traballo miúdo dos pétalos que adornarán as nosas rúas nestes vindeiros días. Redondela merecía ter unha imaxen que sirva para que a veciñanza enteira a recoñeza e a saúde cada día ondeando dende a nosa casa do concello. Neste sinxelo acto de izado, estamos poñendo o noso orgullo e o noso cariño como pobo, e facendo agarimoso xesto de recoñecemento e engrandecemento do noso fondo respecto por as súas xentes. Xentes loitadoras e traballadoras, de mulleres e homes esforzados e tenaces que fixeron e fan día a día de Redondela o que hoxe somos. Síntome orgulloso e é para mí unha honra poder ser o alcalde que presenta para toda Redondela a nosa bandeira. Pertencemos a unha gran vila, chea de grandes persoas, de grandes ideas, de gran empuxe e de gran atractivo para conquerir un gran futuro. Veciñas e veciños, hoxe é un gran día para Redondela. A nosa vila xa ten bandeira, que ondee para todos e para todas, e que nos sirva como elemento de unión e de cohesión para facer desta nosa terra o mellor sitio onde vivir. Viva a nosa vila! ¡Viva Redondela! Muchas gracias. Bueno. Pues muchísimas gracias, alcalde. Y ahora, xa para todos nós y para todas nós, imos a proceder ao izado desta bandeira oficial.